Os produtos do mar e da terra viven en simbiose en Produar. Venimos a presentar sobre todo el pulpo del Cantábrico certificado. O que intentamos é, a partir da castaña, elaborar co seu secado, e a partir dese secado elaborar derivados da castaña, sobre todo en repostería. As conservas o estilo tradicional nun lugar destacado. O bonito, sí, é capturado, compras aquí en Burela, daqui dos barcos e faise artesanamente, todo a mão. E depois temos mejillón tamén, en escabeche, temos os patés, tamén hai 5 tipos de patés, e anchoa. Produtos ecolóxicos e, por suposto, artesanía. Pezas relacionadas co mar e outra xollaría en cerámica e tamén alimentación, quero dicir que contenedores de alimento. A Feira de Burela, que promove a Fundación Espomar, abría esta tarde as súas portas fiel á súa cita anual a comezos de agosto. Tamén é a nosa vocación como fundación, traballar os que son produtos do mar, produtos da terra, e todos con un factor común que é, ni máis ni menos, que a defensa ecolóxica, a mellor produción posible. Produar é unha plataforma de exposición comercial feiral que o que intenta, ni máis ni menos, é poñer en contacto tanto os consumidores como os produtores, como os comercializadores e consumidores que apostan polo desenvolvemento dos recursos da nosa comarca, da Mariña. A entrega de agasallos sustituíu este ano o tradicional corte de cinta. Produar é a antesala da Feira do Bonito, dúas citas imprescindibles na Mariña que contan coa chegada da Deputación. Un dos obxectivos da Deputación de Lugo, dende a área de promoción económica e social, lóxicamente, poñer en valor a economía local, e isto faise a través de promover, divulgar e desenvolver todos os produtos artesáns ecolóxicos. Un dos obxectivos cos que naceu esta Feira Produar e que 19 anos despois sigue moi vixente. Novas propostas dirixidas ao consumidor con tirón para os turistas. Llevamos ya varios años viniendo porque nos gusta esta zona bastante y pues el Bonito de Burela para mí es el mejor, por supuesto. Na nave de redes de Burela xúntanse máis de 50 expositores de sectores diversos. Si, axuda moito. Axuda porque a xente ven, mira, proba, entonces despois, cando van para as súas casas, para os seus sitios, e piden, chaman, acaban o que levan e volven a repetir. Exposicións fotográficas, visitas guiadas e conferencias son outras propostas da feira durante toda a fin de semana.